Ben, imos dar comezo entón a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación. Como vedes, hai un único punto do orde do día que é a aprobación da Conta Xeral de 2019. Ten a palabra o voceiro de Facenda para enmarcar un pouco a conta e pasar as intervencións do resto dos grupos presentes. Tobías, entón? Sí. Escóitaseme xa, sí. Sí. Vale, pois, nada, pois, boa tarde e moitas gracias. A ver, estamos no paso último da aprobación da conta. A conta foi presentada e ditaminada na Comisión de Facenda, posteriormente expúsose a público e non habendo alegacións, pois estamos no trámite último que é a presentación ao Pleno e a aprobación. Unha vez aprobada polo Pleno, como xa sabemos, a conta pasará ao Consello de Contas para a súa avaliación. O que é a conta xeral ten varios documentos que, bueno, que no que os distintos informes pudechedes ver, pero, bueno, eu lembro-vos, está, a ver que temos todo aquí, está por unha parte o balance, por outra parte a conta do resultado económico patrimonial, o estado de cambios no patrimonio neto, o estado de fluxos de efectivo, o estado de liquidación do orzamento e a memoria. O documento que aporta a información máis relevante para análise por parte de todos os membros da corporación é a liquidación. O documento que integra a liquidación. Este documento xa se viu con anterioridade noutra comisión anterior e é o documento no que eu vou, referir algunhas das reflexións que vou facer. No documento da liquidación comézase co que son os antecedentes. Nos antecedentes dende intervención estamos falando do ano 2019 para situarnos, ahora estamos iniciando 2020, temos que volver atrás ao 2019. Entón, o que é o informe de liquidación compónse dunha serie de partes e iníciase coa contextualización da xestión económica daquel ano, non? Entón, lémbrase, no que é aquela contextualización, lémbrase no informe de intervención que se estaban dando xa unha serie de indicios ou de constantes que estaban chamando a revisar ou intentar mellorar o que é a situación de equilibrio orzamentario e de estabilidade económica, non? Pois ali nos antecedentes cítanse unha serie de factores que desde o criterio de intervención se debían ou se deben correxir e tamén se citaba nestes antecedentes que o orzamento de 2019 estaba afectado por dúas circunstancias especiais, que era por unha parte a adquisición do Pazo de Riansiño, porque eso supuso unha operación de crédito importante, e por outra parte estaba afectado tamén penso que era polo alumeado, pola previsión de gasto do alumeado, da mellora do alumeado público. Estas dúas cantidades, de alguna maneira, alteraban un pouco que eran as magnitudes económicas globais. De todas maneiras, pois, como se ven facendo últimamente, intervención, e como supoño que é necesario e obrigado a facernos, pois xa nos antecedentes nos decía que había
que intentar mellorar a tendencia que se observaba das anualidades anteriores, de 2018 e 2017. Despois, todo o que é o documento da liquidación, que nos pudechedes observar, é un documento moi explicativo e ademais de moi explicativo que introduce pois gráficos para poder visualizar, digamos, e poder ver mellor o que é a evolución económica do Concello. No que é a evolución económica do Concello e no que é a xestión económica do Concello hai, digamos, unha serie de aspectos que son, por decir de alguna maneira, importantes, non? Por unha parte, o aforro neto, o aforro total, o aforro neto, etcétera, que como consecuencia un pouco da propia actividade económica e do que nos ven advertindo intervención, ese aforro neto está disminuindo e estáse nos advertindo para intentar que ese aforro neto volva medrar, non? O aforro neto, en resumo, e así de xeito moi global, é a diferencia entre ingresos e gastos. Mírase no aspecto de ingresos ordinarios ou ingresos non financeiros, non? E neses ingresos e gastos ordinarios, bueno, pues intervención dinos que debemos reequilibrar eso para ter máis aforro neto e que ese aforro neto se pode incorporar ao capítulo de investimentos, non? Entón, o aforro é positivo, o sea, o resultado é positivo, pero debemos mellorar a tendencia, que é unha tendencia a que ese resultado positivo sexa menor dunha anualidade a outra. Este é un indicador importante porque o aforro neto é un indicador da capacidade de investimento do Concello. Na medida en que ten aforro, ten capacidade de investimento. Na medida na que non ten aforro, ten necesidade de financiamento, non? Despois, outro apartado importante que trata a liquidación e que o trata tamén de xeito moi pormenorizado é o grado de execución dos gastos e dos ingresos. Aquí, tanto nos gastos como nos ingresos, a ver, o nivel de execución anda ao redor do 72, 73, 74%, ahora non teño a cantidade exacta. De todas maneiras, hai, digamos, o que ven sendo todo ingresos propios, de recursos propios e ingresos ordinarios, pois ten un nivel de execución alto, de ao redor do 90%. Donde hai algunha dificultade? Pois nos ingresos que están suxeitos a algún tipo de subvención. E en concreto no ano 2019, pois si tuvemos algún ingreso vinculado á subvención que ou non se executou ou se demorou, co cal afectou ese equilibrio, non? E afectou de xeito que no apartado concreto que ten que ver cas previsións que facíamos en relación ás subvencións, a execución foi baixa. E iso afecta a que a execución global sexa menor da prevista. O sea, que este no 70%, cando, bueno, debemos intentar que este un pouco máis arriba, non? De todas maneiras, eso, o sea, o que é os ingresos, os recursos propios do Concello, o que son impostos, o que son tasas, prezos, está por riba do 90%, que é, digamos, unha tasa de execución boa, si ben tamén nos lembra o informe de intervención, si ben é inferior á tasa de execución de anualidades anteriores. E isto apúntase a que quizás tamén non previmos de xeito ben asustado a previsión de ingresos, non? E é algo que se nos chama a atención de que sexamos máis asustados no que é a previsión de ingresos.
E na previsión de gastos pasa algo semellante. Aquí hai un factor que desequilibra esa execución, que é sobre todo o capítulo 6. O capítulo 6, o sea, o orzamento ten unha periodización, bueno, uns períodos anuais, e os investimentos, o capítulo 6, a veces cabalga eses períodos, non? Pois, por exemplo, un plan de obras pode aprobarse os créditos e aprobarse a previsión de gasto nunha anualidade e executarse noutra, co cal se produce un desequilibrio aí entre a previsión do gasto e a execución real do gasto. Pero, bueno, é un desequilibrio, por decir de alguna maneira, de carácter consuntural, é dicir, non se executou naquela anualidade porque polo propio carácter do gasto, pois non, en fin, execútase na anualidade seguinte, non? No que ten que ver un pouco coa execución de ingresos e gastos, un pouco o resume é un pouco anterior, non? E é que os gastos ordinarios, que un pouco que temos que fixarnos, os gastos ordinarios teñen unha tendencia crecente superior aos ingresos ordinarios, non? Entón, iso é o que motiva tamén que o aforro neto este a disminuir. Bueno, así comentado un pouco por riba, tanto que é a situación de aforro como que é a execución de ingresos e gastos, que despois está no que é o informe que tuvechedes nas vosas mans, moi pormenorizado e moi detallado, non? Para a vosa comprensión e para a vosa análise. Despois, faise unha avaliación a respecto do cumplimento de, bueno, pois de regla de gasto, de unha serie de criterios de carácter orzamentario, e o informe remata co apartado principal para nós, para o que é o goberno e para o que é toda a corporación, non? Que é un documento de diagnose e un documento de medidas concretas a realizar, que eu creo que é o apartado principal e que é, ademais, o apartado que nos compromete a ver, na anualidade xa de 2020, na anualidade anterior, pero tamén, en fin, nestas anualidades que temos diante, non? No que é o diagnóstico, chámase a atención na necesidade de fortalecer o equilibrio orzamentario, non? E fortalecelo en base a disciplina no gasto. Non hai, a ver, digamos, para refacer un pouco o que é o equilibrio, recuperar o aforro, incrementar o remanente, mellorar o prazo de pago a provedores, o que temos é que organizar un gasto pois o máis disciplinado que podamos, non? É un pouco o que se nos advirte no diagnóstico, non? E entón advírtese de algunhas maneiras que deben ser mellorables, pois, por exemplo, o remanente que é unha parte do aforro, debemos intentar que eso poda financiar, como decía antes, investimentos e non gasto corriente, non? Porque entón, si financia gasto corriente, que temos aí un desequilibrio que o que temos que facer é corrixir. E bueno, tamén se nos fai unha advertencia que eu creo que iso é importante e que é importante que o prevesamos, sobre todo na necesidade de mellorar esa solidez económica, e é o dos créditos da Deputación, que efectivamente por ahora están en período de carencia, pero bueno, ese período de carencia pode rematar e se remata convértense en carga financiera directa, non? Que hai que amortizar e que detraen dos ingresos disponibles. O sea, faise un diagnóstico no que se di que, bueno, que hai indicadores que din que debemos
mellorar sobre todo o que é un pouco a xestión económica e a fortaleza económica do Concello. Temos que ter en conta que, claro, as posibilidades de actuación política do Concello dependen da fortaleza económica. As necesidades que imos afrontar son moitas, por eso que o equilibrio ideal e perfecto vai ser imposible telo, pero, bueno, temos que tender aí, porque na medida na que a situación económica sexa satisfactoria e positiva, mellor poderemos atender esas necesidades que moi previsiblemente nos van vir, non? E que van vir, esas necesidades van vir por dúas vías que son a fonte da xestión económica. Unha vía vai ser, por unha parte, a reducción fiscal, é dicir, bueno, que o que están pedindo pois moitos sectores debido á situación económica, non? Pois que están pedindo que se lle reduzan fiscalidade nas súas diversas formas. Claro, eso que en algúns casos pode ser ou debe ser obrigado a atender, claro, temos que ter en conta que eso vai supoñer unha merma nas posibilidades económicas. E outra vía de necesidade económica vai ser na necesidade de gasto directo, non? De gasto para atender unha situación económica que a xente vai pedir axuda, como se está pedindo, non? Sectores do comercio, da hostelería que están, e outros sectores, non? Que están pedindo axuda nesta situación. Esta situación de forte demanda precisamente o que require é unha situación económica tamén forte por parte do Concello, non? E a eso temos que tender e a eso temos que intentar traballar. A miña reflexión é unha reflexión, digamos, unha reflexión a respecto do que debemos facer, non é contar, digamos, cousas bonitas, o que nós como corporación, como goberno, debemos facer do que é a economía do Concello, que é unha economía na que nós temos responsabilidade de xestión, pero unha responsabilidade de xestión de alguna maneira delegada de todo o pobo, non? A diagnose remata cunhas medidas moi concretas que eu lembro porque son importantes e porque a concreción. Como se mellora a nosa xestión económica? Pois os servizos de intervención DINO, non? Por unha parte, coa disciplina a hora do contrato a hora de comprometer os contratos menores, e isto conleva a un compromiso por parte de todos, de políticos e tamén de quen despois executa, de técnicos e de todo o mundo, non? De intentar aquilo que se acordou no orzamento prorrogado de 2020, que había un procedimento para execución de gasto que se está xa realizando, pois ser cada vez máis disciplinado para facelo. Tamén comprendendo que estamos nunha situación na que vai haber gasto que efectivamente que se vai escapar a este procedimento pola propia urxencia e pola propia emerxencia do gasto, non? Pero aquel gasto que non sexa urxente e que non sexa emerxente temos que cinsirnos ao que nos pide intervención. Despois tamén intentar que ese remanente de tesourería non vaya a financiar gastos xerais, sino que efectivamente o remanente poda adicarse ao que a financiar investimentos. Entón, concrétase antes as medidas encamiñadas a incrementar o aforro bruto e neto, e hai unhas medidas moi concretas. Un é adicar parte, que é o que estamos facendo, adicar parte dos fondos provinciais a gasto corrente e revisar tamén, claro, a ver, a situación de incremento do gasto tamén ten que levar donde teñamos que axudar en
en reducción de fiscalidade axudar, pero en donde sexa posible e sexa razonable equilibrar os ingresos fiscais, pois debemos tamén intentar facelo, non? Tamén debemos intentar facelo, que eu que di, non revisar o financiamento dos servizos públicos. Reducir o endebedamento a través do remanente de tesourería e evitar adicar o remanente de tesourería a gastos ordinarios do exercicio, é dicir, claro, que o remanente non teña que ser para pagar o que son gastos ordinarios. E despois tamén se advirte utilizar os créditos da Deputación, os préstamos da Deputación a reducir os préstamos financeiros que as entidades privadas, non? Bueno, son unhas medidas que eu dixen un pouco desordenadamente, pero, bueno, que están no informe, que todos pudechedes ver e que, de todas maneiras, debe ser un pouco a guía de traballo económico, pois, do goberno, por suposto, e a guía que, bueno, pois que a oposición, si ten a ben, pois tamén reforzar pedíndonos, non? O documento en sí é un documento que leva a reflexión, pero, bueno, de todas maneiras, o documento en sí é un testigo, é unha acta do que foi a situación, a xestión económica en 2019 e o que estamos aprobando agora non é tanto a política que, bueno, que eu estuve comentando, senón o que estamos aprobando é a fidelidade da conta que reflite efectivamente a xestión económica e, a parte de refletila, pois aporta diagnósticos e aporta medidas para a mellora da xestión económica. Entón, bueno, pois eu creo que o razonable e independentemente das valoracións políticas, o razonable é pedir e entón concluir no pleno pedindo que a conta que presenta intervención que vaya ao Consello de Contas para a súa avaliación, co cal debemos aprobar efectivamente ese paso, non que vaya ao Consello de Contas. Pola miña parte, nada máis, perdoádeme se me estendín así un pouco, e nada máis. Moitas gracias, nada máis. Ben, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Sí, gracias, alcalde. Nos imos tratar de ser breves, simplemente apuntar un par de cuestións, pero antes de entrar na cuestión, quería comentar, se me permiten, que, bueno, que porque vimos experimentando xa nas últimas semanas, que a hora de convocar as sesións plenarias, pois, se tivera un poquinho máis de coherencia, un poquinho máis de consideración de cara aos grupos da oposición. Non sei se ese é o motivo de que hoxe estemos só Rianxo en Común como grupo da oposición a hora da celebración do pleno, pero os plenos ordinarios están fixados nun día e nunha hora concreta. Nos entendemos que por circunstancias polas que xexan de vez en cando haxe que modificar os horarios e haxe que celebrar plenos extraordinarios e sempre que poidamos, pois trataremos de acudir, como é o noso deber, pero cando menos pediríamos que se tratara de consensuar cara a oposición pois a celebración dos mismos cando non están previamente fixados, para intentar pois que todos nos poidamos amoldar e que todos poidamos organizar as nosas actividades cotiáns con respecto á celebración dos plenos. Non, nada máis, e perdón si molesto, non ven ao caso, pero, bueno, creo que é importante insistir, como xa temos feito en outras ocasións. No que ten que ver ca conta xeral, pois tamén é importante mencionar, coido, cuestións de forma antes de entrar no fondo, que un ano máis preséntase a conta fora de prazo, pois, como saben, debería terse presentado antes do 15 de maio do ano seguinte ao que se corresponde a conta, é dicir, antes do 15 de maio
do ano 2020 para que fora aprobada polo Pleno antes do 15 de outubro. Con independencia do incremento do prazo provocado polo estado de alarma, a conta xa non pode ser remitida ao Tribunal de Contas antes do 22 de xaneiro deste ano, como establecían os novos prazos, e o artigo 41 do Decreto de Medidas Excepcionais do estado de alarma, ao que fai referencia o informe de intervención, di que para remitilo fora dese prazo fixado, debes comunicar ao Tribunal, perdón, á Intervención Xeral do Estado con antelación e debe justificarse. Non sei se se produciu esa comunicación e, en todo caso, se poderían aportar algunha justificación de por que non se cumpriu o prazo establecido, o prazo modificado a partir do decreto de estado de alarma, xa que o conselleiro de Facenda non o fixo na súa intervención. Por outro lado, pois, efectivamente, a conta xeral é un documento técnico que se elabora seguindo uns parámetros determinados e uns criterios fixados, pero dende o noso punto de vista, como xa o temos dito en anteriores ocasións e como tamén temos dito en relación aos orzamentos, pensamos que se podría ter feito un esforzo considerable para este documento eminentemente técnico e complexo fora acompañado de outro documento, quizáis un resumen ou quizáis algún tipo de ferramenta de carácter máis divulgativo para facilitar xa non a labor dos grupos da oposición, senón a labor de todas as persoas, todos os veciños e veciñas na evolución deste documento. Para algo se somete a participación pública, a informe público, mas cando se trata dun documento destas características, pois resulta difícil que esa participación pública se poida producir, pois un documento destas características é dificilmente dixerible para calquera persoa que non estea moi habituado a traballar con eles, non? E xa por rematar, como último punto da nosa intervención e por entrar xa na cuestión un pouco máis, no que ten que ver co documento da conta xeral que o conselleiro de Facenda expuxo detalladamente, creo que moi ilustrativamente, sí que nos preocupa e queremos chamar a atención sobre a porcentaxe de execución de gasto a que facía referencia o conselleiro de Facenda. No conxunto, chega, falaba dun 72, 73%, poñamos un 75%. Isto débese a que boa parte dese gasto se corresponde a gasto corrente, a servizos, a pago de traballadores e demais, pero o que ten que ver con inversións, pois pon de manifesto que a relación entre previsto e orçamentado é baixa e pon de manifesto unha falta de eficacia que outras veces nos temos referido, non? É certo tamén, e tamén o temos que dicir, que esta porcentaxe de execución está na media do que soe ser en outros consellos da provincia, pero eso non debe ser excusa para non melloralo, non? E sobre todo cando ese gasto non executado, ese gasto orçamentado, pero non executado, se refire a axudas de tipo social ou a inversións que teñen que ver con emprego, non? Entón, pois, nada máis e nós absterémonos á hora de pronunciar o sentido do voto, nada máis. Gracias. Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Gracias, boa tarde a todos e a todas. Nada, nós, por suposto, vamos a votar a favor da aprobación da conta xeral para que sea remitida como receptivo ao Tribunal de Contas para que a fiscalice. De verdade que é un conxunto de documentación contable que dou lugar o movimento económico que se produxo no ano 2019, que é en todo o cual tamén hai de entender, pero que, hai documentos que acompanhen, que nos dan pistas de como fixemos e como podemos mellorar. Eu
pensamos que temos que aprender de como resultou a execución deste exercicio e tratar de mellorar na medida do posible co control estricto do gasto e tratar de, cando na elaboración dos orzamentos, que é un documento, xa sabemos, estimativo, pois fagamos todo o posible para que os gastos estén dentro dos ingresos. Non é cuestión de aforrar, que está ben aforrar, pero, gastar o que se ten. Nada máis, nos votamos a favor. Sí, ben, como xa o resto dos grupos non veo, eu sí que quería, de alguma maneira, facer referencia que este é un proceso que leva moito tempo a disposición. É dicir, non é que convocáramos hai uns días con 4 días de antelación, que é un prazo absolutamente razonable, se convocou esta sesión con documentación que xa hai cerca de 2 meses que está a disposición tanto da cidadanía a través da exposición pública como tamén do resto dos concelleiros. É un proceso longuísimo no tempo, con moitos días de posta a disposición do material para que poida ser debatido, analizado polo miúdo, e, polo tanto, eu creo que non debería haber excusa na posta a disposición do material para non asistir ás sesións plenarias. É unha das poucas atribucións que, por outra parte, ten esta alcaldía, de, ao menos, buscar ter e convocar cando é oportuno. Neste caso, queríamos convocar canto antes, despois, xa digo, de varios meses de estar a disposición a documentación para remitilo canto antes ao Consello de Contas para que teña a súa nova fiscalización en riba da fiscalización que xa fan os servizos municipais. Eu creo que sesións de tarde con 4 días, 5 días de distancia, eu creo que son abondo para de alguma maneira disponibilizarnos e non debería estar na convocatoria do Goberno realizada para esta sesión a ausencia ou a non ausencia. Eu creo que aí non debe estar a excusa para non asistir. Efectivamente, forma parte un pouco do traballo que cando nos presentamos ou cando formamos parte dunha administración nos obrigamos, de algún xeito, a responder a estas actuacións. Poderíamos entender ou achacalo se fora dun día para outro, se fose anticipado, se non houbera unha certa prevención a que estamos debatindo un tema, pero aquí, xa digo, houve meses de disposición deste material, meses do que estivo tamén os servizos de intervención a plena disposición dos grupos, e donde, se non que me corrixa a propio Servicio de Intervención ou Secretaría, donde o interese por acudir a explicar este material tan costoso de entender, pois non foi así tampouco. Por lo tanto, non é algo que poida asumir desde o Grupo de Goberno e desde esta alcaldía que non teña convocado en tempo, senón que, efectivamente, responderá a outro tipo de circunstancias que se engade, xa digo, a unha pouca interese en acudir a enteirarse do que constitúe este pleno e este borrador, este conta xeral que constitúa do ano 2019. Entón, eu creo que está perfectamente convocado nun horario, ademais, vespertino, de tarde, onde non hai ningunha circunstancia excepcional nin extraordinaria para que se poida acudir a él cos deberes feitos. Como os que estamos presentes, entendo que os temos feitos. Entón, non quero poñerme no que fallou das cousas, pero sí que, evidentemente, creo que non foi a convocatoria a que fallou, por tanto, foi unha convocatoria absolutamente normalizada e con tempo para facelo e que se engade ao tempo de exposición pública e que se engade tamén a disposición dos servizos de intervención para a súa explicación que non foron empregados para buscar a mellor das comprensións desta conta xeral. Entón, visto un pouco os elementos da votación, pídolle á señora secretaria que faga a votación correspondente. Non sei se podo contestar isto último antes de continuar.
Bueno, resérvome a última palabra, sí. No, sí, simplemente por aclarar o que quería transmitir na miña primeira intervención era que en vindeiras ocasións, si polo que sea, coido que alcentan, escoítome 2 veces, que referíame a que se no futuro e polas circunstancias que se dean, se ten que convocar plenos extraordinarios, bueno, a horas que non son as normais, como está fixado no pleno organizativo, que é ás 8 da tarde, simplemente que se teña, bueno, non sei, a consideración cos grupos da oposición para tratar de consensuar ou de alguma maneira ver a disponibilidade dos distintos grupos e tratar de buscar o mellor acomodo. Non iba máis alá a miña intervención. Chámame a atención que non sei se era por nós ou aludindo aos que non están presentes a referencia do alcalde a que non fomos buscar o asesoramento técnico. É o segundo ano que nolo achaca. Non entenden moi ben por qué. Non sei se primeiro se vai tomar nota a ver do que facemos ou non facemos no noso traballo político. Nós intentamos preparar os temas da mellor maneira posible e expoñelos como consideramos aquí. Bueno, non entendo por que se pon en cuestión o noso traballo con este tipo de afirmacións. Insisto, é a segunda vez que o fan, supoño que para o ano non o volverán a dicir, por tanto, pois, bueno, prégolle que non o fagan, igual que nós non entramos a cuestionar como vostedes preparan os plenos. Nada máis e gracias. Sí, evidentemente non ia por aí. Cada quen é moi libre de decir que como fai e como prepara, faltaría máis, iso non está en cuestión. O que sí é, se algún tema é dificultoso, se algún tema é difícil de tratar, de entender e de facer explicar, para eso están uns servizos alleos ao grupo de goberno, totalmente independentes, que están para recibir as explicacións que precisan e que axuden a mellorar a comprensión do material que temos entre manos. Antes falaba da necesidade tamén, o señor voceiro de Rianxo en Común, de buscar a maneira máis pedagóxica de entendelo. Unha das principais maneiras pedagóxicas de entendelo para todos os concelleiros, incluídos nós, que tamén temos que acudir a estes servizos para enteirarnos moitas veces polo miúdo do que están reflectidos nos informes que son difíciles de entender, pois de igual xeito pois que todos os concelleiros e concelleiras acudamos para buscar esa comprensión da man dos que máis saben, que son precisamente o persoal técnico que o elabora. E simplemente era iso, non lle achaco absolutamente nada, que as intervencións nunca vou entrar a valorar, a parte nin está no meu ánimo, nin este ano, nin un anterior. Cada quen prepara como lle parece, e non iba por aí, e me parece, bueno, pareceme ben as explicacións que non dan. Simplemente digo que aproveiten máis, que se aproveiten máis do persoal técnico para cousas difíciles como son estas, que como facemos todos, e xa estou dicindo que nós tamén acudimos a eses servicios técnicos, que tamén a xente aproveite, pero que non sexa, ou non nos agachemos detrás de que son difíciles ou poden ser complexos. Eu creo que o horario é un horario acaído e non ten moita máis trascendencia. Quen pode, quere ou desexa está, e que non quere ou non pode ou non, polas razóns que sexa, non está. Pero un pleno convocado con 4 días non podo eu admitir de alguma maneira que sexa anticipado. Cando hai que votalo, hai que reflexionalo e xa nos chaman a atención. Este é un pleno perfectamente convocado e en horario de tarde. Poderíamos facelo 2 horas máis tarde, como é costume, e estaría ben, non? Pero, bueno, que se fixo tamén para permitir tamén a liberdade, estamos en venres, e de que a xente pudera, pois, tamén continuar coas súas tarefas de fin de semana con certa tranquilidade. Se o problema é facelo a 6 en vez de 8, corríxese, porque non hai ningún tipo de problema para que siga sendo no horario das 8 da tarde. Pero con 5 ou 4 días de convocatoria como foi, non pode estar aí a ausencia ou a presenza no pleno. E nada máis. Paso entón a señora secretaria que dirixe a votación.
Vale, imos comenzar por o chamamento dos presentes. Julio, de Rianxo en Común. Acabo de perder. Abstención. Abstención. Julián. Non oio. Julián. Abstención tamén, tiña o micro apagado. Grupo PSOE, Mari Carmen. Mari Carmen. Rosa Ana. Francisco Javier. A favor. María José Tembra. Adelina. Sí. ¿Podes repetir? Sí. Tobías. Sí. Raquel. Sí. Adriana. Sí. Justo. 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 Sí. Adolfo. Sí. Queda aprobado entón cos 10 votos a favor do PSOE e do BNG e 2 abstencións do Grupo de Rianxo en Común. Ben, pois damos entón por concluída a sesión. Moitas gracias por a asistencia. Gracias. Sí.